Xiana, comeza hoxe no centro. Sei, si, se me acompaña xa levo a aula. Ai, tranquila, mamá, non te preocupes. Imos. Hola. Este é Xiana, é a vosa nova compañeira que comeza hoxe. Vale. Grazas. Hola, Xiana, benvida. Hola. Podes sentar aí ao lado de Clara. Esta é a miña nova veciña. Tiveron un accidente e morreulle o irmán xemelo. Viñeron aquí para cambiar de aires, disque. Uf. Xiana, estábamos a falar dos tres grandes poetas de Rianxo, Castelao, Dieste e Manuel Antonio. A este último chamamos o poeta do mar. Alguén lle pode contar algo sobre estes tres autores? Sí, claro. Pois eran os tres de Rianxo, da Rúa de Abaixo, e eran escritores. É que vas facer pola tarde? Pois teño clases de flauta, acabo ás 6. Queres que che vaya a buscar e damos unha volta? Por min, perfecto. Vale, pois ás 6 no cuartel vello. Vale, ata Chao. logo. E dende cando levas aquí? Levo tan só uns 3 días. Meu pai pediu o traslado e viñémonos. Non sabía que tocaba na flauta, que tocaba tocas? Levo xa 4 anos. Antes tocaba con meu irmán, pero agora non podo. Xa, entendo, non fai falta que me contes. Normal. Con papel. Digo eu. Digo eu. Ai, que non pero nada. Bueno, nós marchábamos, non si, rapazas? Sí. Hola. Hola. Sentando. Que tal? Bueno, como sempre. Que tal os exámenes? Ben. Moitos, pero... Nos vemos. Hola. Chao. Hola, mozas. Hola. Hola. Que pasou? Nada, nos de sempre, os da que nosotros. Non pasa nada. Fan, porque pensan que a túa casa está maldita ou embruxada. Ai, mima, En fin, que llevamos facer? mamá, abre. Non che parece que hoxe Xiana está tardando un pouco? Xa está aí, xa está aí. A ver que nos conta. A ver. Hola, mamá. Hoxe acabamos un pouco tarde as clases de flauta. Hola, filla, non pasa nada. Hola, papá, xa viñeches? Hola, filliña. Cada dos que estés tan entusiasmada con música. Papá xa preparou a cea. Vais a axudar a poñer a mesa, e xa te deitar pronto, mañá na escola. Vale, mamá, agora vou.
Buenos días, cariño. ¿Qué? Pues se parece que se separaron las sábanas, ¿eh? Mamá, non oiades a música? Que dies, meu sol? De que música falas? Non oiades o piano? Mira, filla, estás ben? Cariño, sería un sueño. Anda, que se acabó. ¿Qué paró el mozo? E agora mesmo volvo. Pero, filla... Ves, Mirena, ela, ahora escoita a melodía. Quero pensar que estás aquí, conmigo, que podes coitarte, sentirte, que non te fuches aquela noite, porque te sinto. É horrible botarte de menos, meu irmán. Vimos a luz da vida xuntos, ao nacer, e creamos unha eterna dependencia, rota agora, ante a túa ausencia.